sabes, sobre todo cando nos explican cosas novas. En Scratch nos aprendimos a programar e a facer xogos e ahora que sabemos, pois facemos historias, contos nos mesmos. Con Scratch podo ser creativa e debuxar os meus propios fondos. Non sei o que serei de maior, pero se quero podo ser programadora. Con Scratch sumamos esforzos e compartimos. Nunca pensei que entendería o funcionamento dun videoxogo. Agora os creo. En Scratch programamos robots e placas electrónicas.